A este auditorio Gabriel García Márquez. O alcalde de Oleiros pide desculpas pola súa ausencia e sinte moito non poder estar aquí hoxe para disfrutar da función de Nadal da Orquestra de Cordas da Escola Municipal de Música de Oleiros, que baixo a dirección de Jorge Galán e coa participación da soprano e mestra da escola Mónica Pérez e coa participación de alumnado da Escola Municipal de Danza poñerán en escena unha versión do clásico Peter Pan. Sempre nos gusta aproveitar... por certo, non o tiña preparado e por eso queremos tamén pedirvos disculpas porque a narradora hoxe non ten a súa voz no seu mellor momento, por se notades que non vai a estar ao nivel que nos ten acostumados, pero é por un motivo perfectamente justificado e xa sabedes que Malu dá todo e seguro que non se lle vai notar. Pero, polo menos advertimos para que saibades que ese é o motivo. Como dicía, sempre nos gusta aproveitar esta ocasión para agradecer e poñer en valor o traballo tan enorme, o compromiso de toda a escola, da súa dirección, do profesorado e tamén de vos as familias e do alumnado que mantedes vivas as escolas artísticas municipais. E para reiterar o compromiso do Concello de Oleiros coa cultura e coas artes escénicas en particular. Sen máis, imos xa disfrutar desta función Peter Pan e desexamos desde o Concello de Oleiros e da Escola Municipal de Música que pasedes unhas boas festas e un feliz ano 2026. Moitas grazas.
Non quero levar camisón. É incómodo, enredas entre as pernas. Eu quero levar este pixama de 2 pezas que me fixo Nana. Non entendo que por ser nena sempre teña que levar saia, ata para dormir. Estou desexando ser maior para que ningún adulto poida mandar sobre min. Esta nena enfurruñada é Gwendolyn, a filla maior de 16 anos da familia Darling. Ela, Wendy, que así como a chaman, non é como parece. É unha nena moi doce e cariñosa, pero cun espírito reivindicativo e loitador. Wendy detesta as cousas de nenas, ou as que se presupoñen que teñen que ser de nenas. Xogar coas bonecas, bordar mantéis, calcetar colchas, cociñar na familia ou levar camisón á hora de dormir. Esas as cousas non lle gustan nada. A Wendy o que realmente lle gusta é ler e escribir. A súa imaginación inesgotable. Gwendolyn lee a todas horas. Da igual o tipo de literatura. Lee libros de ciencia, novela clásica, historias de aventuras. É tanto a súa paixón pola lectura que soña con ir á universidade para converterse nunha escritora de prestixio. Pero seu pai non pensa o mesmo. O señor George Darling, o pai de Wendy, banqueiro de prestixio na cidade de Londres, é unha persoa chapada antiga. Millor dito, unha persoa propia do seu tempo, Nadal do 1902. George é un home malhumorado, serio, moi intranxixente. Non tolera que a súa filla fale de universidade ni de libros. El xa ten os plans feitos. O seu fillo John irá á universidade a estudar Dereito. E a súa filla prepararase para ser unha boa esposa. A frase máis repetida da casa dos Darling é que a universidade non está, nin estará nunca feita para as mulleres. Pola contra, a nai de Wendy, a señora Mary Darling, é unha muller que, aínda que forma parte da Sociedade Nacional para o Sufraxio das Mulleres, realmente non está moi concienciada coa causa, nin do sufraxio feminino, ni coa causa de que Wendy vaya á universidade. O único que lle interesa a señora Darling é esgozar dos luxos o estándar social que lle outorga o traballo do seu marido. Mary non é unha nai típica. Aínda que adora aos seus pequenos, ten contratado a Nana, a persoa de servizo que realmente agarima aos seus fillos. Cada noite, Nana lee aos cativos un libro. Ela sabe ben que a imaginación que espertan estes cartafois de papel é o don máis prezado que temos cando somos pequenos. Mentre somos nenos, temos a imaginación a flor de pel, sempre presente, sempre activa. Pero tan pronto como crecemos e adoptamos responsabilidades, a imaginación desvanécese como se de fume estivéramos a falar. Mentres Nana lee, John é o primeiro en caer rendido de sono. A súa vez, Wendy con ser maior, con ser escritora e con contar historias de aventura para nunca máis ser unha nena.
Hola, esperta. Como fuches capaz de pedir ser maior? Estás tola. Se o mellor que hai é ser neno para sempre. Ti, nena maior, hola, esperta. A verdade é que ten o sono ben profundo. Durme como a un lirón. Bueno, realmente non sei o que é un lirón. Será un tipo oso. Sí, porque os osos eran os que dormían unha chea no inverno, non? Entón, claro, agora estamos en decembro, en Nadal, polo tanto inverno, entón é un oso peludo, non si? Que susto me deches? Quen es? Que fas aquí? Como entraches? De que oso falas? Carai, chica, non calas. Non é que non cale, é que son unha nena moi curiosa. Sempre quero saber. En especial, agora quero saber que fas na miña casa en mallas verdes. A ver, estate tranquiliña e escoita. Son Pan, Peter Pan, do país de nunca xamais. Estou aquí para levar... Bla, bla, bla. Son Peter Pan de nunca xamais. Ok, eu son Wendy e nunca xamais li nada dese país nos meus libros de xeografía. Xa... A ver, é que non é un país real. Non, bueno, sí que é un país... Bueno, non de todo. A ver, o país de nunca xamais é un país que está na túa imaginación. O país onde nunca xamais vas ser maior. Pero eu non quero iso. Eu quero ser maior. Como explicar isto? Ai, desculpa. Preséntoche a Campaíña, unha fada tintineadora do país de nunca xamais. Que sí, bueno, Wendy, era así como te chamabas, verdad? Ela, Campaíña, foi a que me trouxe ata aquí voando co pó de fadas. De feito, queres saber como se fai o pó de fadas? Pois as fadas tintineadoras tiñan as instruccións por aquí. As fadas tintineadoras fabrican o pó de fadas. E sabes como fabrican? Fabrican o pó de fadas da savia que extraen da árbore pteridofitas. Cuidado. Esa savia deixana nunhas tenazas destiladoras durante 3 lúas inversas. Sí. E o líquido que extraen pásano por un coador xigante. Pásano por un coador polo gramador. E os granitos de savia que resultan sométenos á luz do lapislázuli. Tachán, pó de fadas. Así que, agora que xa sabes como cheguei ata aquí e como fago para poder voar, vayámonos ao país de nunca xamais. Xamais irei contigo. Non sei quen es, nen realmente cal é o truco para que poidas voar, nen que é ese ser luminoso tan mal encarado. Ademais, teño que cuidar do meu irmán. Pois que non se diga máis, Campaíña, desperta o enano este. Eso, pode falas, por favor. Preparados? Botamos por riba. E todos a voar! Benvidos ao bordo do voo 0752 da compañía Air Dreams, co destino a país de nunca xamais. Pregámoslle, por favor, que preste moita atención ás normas de seguridade. O pó de
de fadas. Asegúrese, por favor, que a súa bolsiña co pó de fadas estea ben segura no seu cinto durante toda a viaxe. Os brazos serán as nosas ás e deberán estar erguidas en todo momento para manter a estabilidade. Eso sí, se en caso de descenso brusco de altura ou de presión, coida manter a calma e, sobre todo, respirar con tranquilidade. A pesar da negativa inicial, Wendy tivo unha sensación maravillosa ao sentirse flotando co vento. Que prazer era pranar no aire a través das nubes enriba do mar. A ruta para chegar a Nunca Xamais foi máis longa do esperado, co que Wendy tivo moitísimas cousas nas que pensar. Unha delas era non quedar dormida, pois a caída sería durísima. A segunda era tentar recordar aquel libro de aeronáutica que lera facía moito tempo e no que lle explicaba como aterrar en caso de emerxencia. Sen embargo, John nin sono nin aterraxes de emerxencia. El só podía pensar no afortunado que era. Estaba gozando máis que nunca. Por fin estaba a voar como os auténticos paxaros. Aínda que manter o voo foira máis canso do esperado. Cando os rapaces llegan ao país de Nunca Xamais, Wendy queda embelexada, non pode esperar para descubrir tan increíble lugar e decide investigar en contra da vontade de Campaíña. O país de Nunca Xamais adoita estar moi tranquilo. Todo é paz e moitísima felicidade. As fadas tintineadoras duermen placidamente. Os paxaros coidan dos seus pitiños. Os peles vermellos enseñan tipos de cores co que pintarse. As sereas cantan como verdadeiros anxos do ceo e os piratas están entretidos en tentar domesticar a todos os crocodilos.
Smee! Smee! Onde estás, Smee? Eu, aquí. Ven xa, xiña! Aquí. Smee! Xa vou. Onde estás? Sempre igual. Xa vou, capitán. Sempre igual. Onde estás, Smee? Xa estou, Ven xa aquí. estou. Onde estará ese neno engreído? Ten que estar en alguna parte destes mares. Non vais a irse coa súa? No, vai doso, soberbio, petulante, rapaz. Vas pagar todas xuntas. Tomareime xustiza pola miña man. Polo meu garfo. Capitán. Capitán. Smee, que? Que é iso aí? O que? É un avión? É unha gaivota? Un cormorán? Como que? Ai, no. É un pitiño verde. Pero que pitiño? Deses tipo papagayo tropical, de plumas vermellas, De verdad, Smee, de verdad. pico ganchudo, cristal... Smee, para. Agárrame esto, por favor. Déxame. Que picudo ni picuda. Pero, que estás a dicir? Si é Peter Pan! Ese neno engreído e maleducado ten que caer dunha vez por todas. Desde que pola súa culpa perdí na miña man esquerda na boca dun cocodrilo. A miña vida non volveu a ser a mesma. Xa non podo levar reloxo de pulseira. Xa o teño. Grumetes! Preparen os cañóns! 35 grados a babor. Listos? Derribemos a Peter Pan. Sí. ¿Qué? ¿Quién me dio? Non. A violencia non é a solución. Diálogo. Hai que chegar ao diálogo, a xuntar posturas, facer listas de pros e contras, educación emocional, lenguaje non violento. Nenos, correde, fuxide antes de que teñamos unha desgracia. Correde. Claro, facer música. A música amansa as feras. Teño que facer música. Parece que temos despistado ao Capitán Garfio. De todos os xeitos, Campaíña, leva contigo a Wendy e John á cova dos nenos perdidos. Dilles que son os meus amigos e que, polo tanto, os traten como auténticos invitados. Mentras eu tentarei indagar que anda de novo a tramar o Capitán Garfio. Campaíña, que vaidosa e soberbia, cansa do protagonismo dos novos amigos de Peter Pan
ve a oportunidade de liberarse deles. Campaíña empeza a voar cada vez máis rápido coa intención de que os nenos non lle poidan seguir. Unha vez, a pequena fada deixa atrás ao irmáns Darling, chega a cova dos nenos perdidos onde están a celebrar o Nadal. A pesar da época do ano, elevada polo egoísmo, lles di aos nenos perdidos que uns inimigos do Novo Mundo queren conquistar nunca xamais e que teñen que apresalos. Pero que ocurre aquí? Por que tedes apresados a Wendy e a John cando dicen que fixera de xusto todo o contrario? Campaíña, é iso certo? Claro que é certo. O seu carácter é inversamente proporcional ao seu tamaño. Díxonos que a seguísemos, pero tan pronto puido, meteu o turbo e deixounos abandonados en medio da nada. Gracias que remato ler o meu libro de Julio Verne, Viaxe ao centro da Terra, que puiden orientarme. Bueno, puiden orientarme, pero non o fixen moi ben. Por iso estes nenos apresáronnos. Campaíña, non dou crédito. É incrible, intolerable. Destérrote do país de nunca xamais. Para sempre. Despois do incidente con Campaíña, os Darling e os nenos perdidos fanse amigos. John decide ir con eles a explorar a illa da tribu Picanini. Mentres, Peter decide ensinarlle a Wendy todas as maravillas do país de nunca xamais. O rincón das fadas tintiñadoras, a fervenza dos grandes paxaros e increíble illa das sereas.
Pero, Rápido, rápido, rápido. mentres os dous rapaces estaban a xogar na Lagoa das Sereas, o ceo comeza a sombrecerse. Uns piratas achegan nunha adorna en medio do lago e, sen ningunha razón aparente, abandonan a pequena princesa india Tigrilla no medio do mar. Capitán, que imos facer coa princesa? Ai, que princesa, que princesa. Diremoslle aos peles vermellas eses que o me axudan a atrapar a Peter Pan ou nunca máis verán a su querida princesa. Pero ela que culpa ten? Iso, Garfo. Que mal che fixo A princesiña. Ela nada, só quero como moeda de cambio para atraparche a ti. Pois aquí metes anzoliño. Encima. Angarde. Que? Que dijo? Que creo que quere decir que tes que ir a pelexar. No. Sí, eu vou quedar por aquí ou un pelín máis atrás. No, pero- que en determinadas cuestións tres son multitud. Esmí. Esmí. No. Esmí, ven aquí, cobarde. Bueno, Vamos. xa o teño. Garfos! A min. Acabemos con Peter Pan. ¿Qué? No. Pero, Garfos, ¿qué pasa? Garfos. Xa ves o que estes homes son moi valentes, sí. Ata que deixan de selo. Garfo, loitemos, ti e máis eu, e non metamos a ninguén máis na nosa lortia. Garfo, a loitar! Sí. Sí. ¿Qué fue? Mira, ayúdame. Sí, ponme agua. Sí. Ay, un poquillo de... Toma. Un poco más, ¿eh? Viste, es mí, ¿no? Es mi. Cobarde. Es mi. Concédelo. Es No mi. puedo más. Es mí. ¡Hostia! Agora que, Creo que os cocodrilos teñen un pouco de fame. Doutro garfo. Esmí. Ti, grumete. A que esperas? Con Cobarde. chapuzón. Cobardes. Vamos. Veña. Cobarde. ¿Estás ben? Todo ben? ¡Ho! Ti salvar Tigrilla. Gran xefe estar en débeda. Yo te miré, o sea, pesado. Ti e a tua amiga
sodes quedados a cear esta noite coa gran tribu, que agora serás pequena pomba voadora. Tiene que haber. Non moi lonxe de alí, unha enfanadísima campaíña, mentres contempla o fume que se eleva sobre o campamento indio, traza un plan para desfacerse de Wendy e dos seus irmáns. Campaíña non quería compartir a Peter Pan con ninguén e menos con 3 humanos que estaban dispostos a facerse maiores. A pequena fada tintiñadora estaba tan absorta nos seus pensamentos que non escoitou os pasos de Smee do Capitán Garfo que, unha vez salvados de non afogar nas augas do lago, acercáronse xixilosamente onde estaba desterrada a campaíña para tenderlle unha trampa coa que capturar definitivamente a Peter Pan. Campaíña, campaíña, campaíña. Campaíña, campaíña, campaíña. Entendo que estás furiosa con Peter Pan. Mira onde desterrouche, E todo por eses mocosos londinenses. Se eu soubese onde está a súa guarida secreta, eu mesmo capturaría aos irmáns Darling, resolvendo así todos os teus problemas. Campaíña, campaíña. Si me dis onde está escondido Peter Pan, librarásche dos Darling para sempre. A campaíña alegroulle tanto a idea que lle fixo o Capitán Garfo, que sen pensar nas consecuencias lle indicou no mapa o agocho de Peter Pan. A súa gorida estaba xusto debaixo da árbore milenaria, xunto á rocha máxica da lúa gris. Campaíña, coa súa impulsiva decisión, remataba de entregar ao seu amigo ao Capitán Garfo. Que mala é a ira e a envexa. Xa de volta na gorida de Peter Pan, John Darling comezou a sentirse moi canso, pois a festa dos peles vermellas fora moi animada. Wendy, como sempre que seu irmão estaba canso, quiso lerlle un conto. Cando de súpeto deuse de conta que só collera o libro de Julio Verne. Iso non era un conto, non si? Ante tal circunstancia e ante intranquilidade do seu irmão, Wendy decidiu que xa era hora de partir para casa. Peter, temos que irnos a casa. Pois se tedes que marchar, ídevos, crecede. Estade cos vosos papá e mamá adultos. Pero unha vez teñades crecido, non podedes voltar a nunca xa máis.
Pero, Peter, non te pongas así. Non entendes que nós non pertencemos a este sitio? Nosos pais, bueno, Nana, estará preocupada por nós. Peter, entiende, John é pequeno para todo isto, xa o puxen en peligro múltiples veces. Pois se tedes que marchar, marchade. Ídevos. Pero eu non vos acompañarei ata casa. Tiña razón Campaíña. Eu desterreina pola vosa culpa. E agora ti me abandonas a min. Pois se queredes crecer, crecede. Pero eu non o penso ver. Garfo e Smee, seguindo co seu plan de capturar a Peter Pan, e unha vez que viron que os rapaces xa estaban na gorida, depositan unha caixa a modo de agasallo na entrada da cova cunha nota que di: para Peter de Wendy. O paquete será o fin de Peter Pan. O agasallo é unha trampa mortal, é unha bomba. Cando Peter o abra, levado pola emoción de recibir o regalo da súa amiga, será o fin de Peter Pan para sempre. A fada tintineadora, que coñece os plans de Garfo, arrepíntese dos seus comportamentos e bota a voar para tratar de evitar que Peter atope o regalo. Pero cando Campaíña estaba a chegar á gorida do seu amigo, viu que Peter xa estaba a punto de abrir o regalo. Ela voou todo o rápido que pudo, doulle un empurrón con todas as súas forzas, colleu o paquete e saí volando, afastándose del. Na intención de Campaíña estaba a salvar a vida do seu mellor amigo, pero sen reparar na súa propia. Cando Peter deuse de conta do que intentaba facer Campaíña, quiso impedilo, pero nese momento escoitouse un tremendo estrondo e a vida de Campaíña apagouse para sempre. Campaíña, non! Non! Quen lle fixo isto a Campaíña? Quen? Ai, funeu, Peter, funeu. A verdade é que o regalo non ia dirixido para ti, pero bueno, xa que Campaíña está morta, xa non podes voar, xa non tes a imaginación inesgotable dun neno, e xa non és invencible. Así que, agora sí, prepárate a morrer. Nin falar diso. Que saibas que sempre que haxa un libro, haberá imaginación. E sempre que haxa imaginación, poderase voar tan alto como a túa mente quera levarche.
Las tengo bien. Wendy, Desde amor. desperta. Desperta, estás a ter un mal soño. Sí, soñei que Campaíña estoupaballe un regalo, entón non poderíamos ter soños. E logo... Descansa, miña nena. O que ti non sabes é que, dende que Campaíña desapareceu para sempre do país de nunca xamais, en todas as casas de todos os nenos e nenas do mundo sempre haberá unha aia como a min que se encargue de que os soños dos máis pequenos nunca deixen de existir e sempre se fagan realidade. Desde entón, en todos os fogares do mundo, sempre houbo, hai e haberá unha campaíña convertido en nana. Sueño con crear, dibujar y cantar, y todo lo que sueño se hace realidad. Sueño con cantar, bailar y tocar, y todo lo que sueño